Boa tarde. Dámoslles a benvida ao Paraninfo da Universidade de Santiago de Compostela, onde terá lugar a entrega das medallas de honra do Consello da Cultura Galega 2022. Medalla de honra do Consello da Cultura Galega a Luís García Montero. Faia laudatio Dolores Vilavedra, secretaria do plenario. Entrega a medalla a presidenta do Consello da Cultura Galega. Boas tardes. Filólogo de formación e de corazón, o granadino Luís García Montero é tamén, sobre todo, coñecido como poeta. Luís descubre a poesía sendo adolescente nas lecturas de Machado e de Federico García Lorca, un Lorca que seu pai atesouraba na biblioteca familiar, onde guardaba as súas obras completas e que daquela deslumbrou, e cito textualmente, a un adolescente que se converteu en visitante asiduo da huerta de San Vicente, a vivenda estival da familia de Federico, a quen aquel rapaz tomou como modelo para escribir os seus poemas primeirizos de formación. Para Luís, e isto viviuno, conta-o el, como unha revelación, nese momento, cito, dedicarme a la poesía era tamén dedicarme a reconstruir la ciudad que había sido derrotada por la guerra civil. Dende entón, entre ambos poetas, Luís, Federico, Luís, establecese un vencello profundísimo, e tanto é así que eu sospeito que dos innumerables premios que Luís García Montero recibiu ao longo da súa vida e dos que lle quedan aínda por recibir, ocupa un espazo privilexiado no seu corazón o García Lorca que lle foi concedido en 2008. Antes dese, o Adonais, o Loewe ou o Nacional de Poesía recoñeceran xa a súa voz poética. Unha voz que empezamos a escoitar a comezos dos 80. Primeiro, xunto ca doutros rapaces novos coma el, que na Granada deses anos e inspirándose nas reflexións de Juan de Mairena, Machado de novo, afanábanse sobre todo en explorar a dimensión histórica da literatura, nun momento en que o que predominaba nas líricas peninsulares, tamén na galega, era a preocupación pola ruptura e a renovación formal. A proposta poética do grupo etiquetouse como outra ou nova sentimentalidade, xustamente porque entendía esta, os sentimentos, como unha construción histórica. Desta convicción deducíase unha urxencia, a de que para cambiar a literatura era preciso mudar primeiro a maneira de entender e de sentir, por exemplo, o amor. Por certo, que precursores eran eses rapaces que tan ben souberon intuir algo que últimamente nos fixeron ver as diferentes teorías das emocións, que estas son un elemento psicolóxico, pero aínda máis un produto cultural e social. Así, Luís escolle a figuración realista como un xeito de artellar unha poesía chegada á experiencia do cotiá, máis sen renunciar a facer seu o legado dunha vanguarda que terá en Alberti e Lorca os seus puntos de converxencia. Eles son, de algún xeito, os alicerces sobre os que o poeta irá soerguendo paseniño o seu lugar poético, ese lugar de conjurados, las palabras, como el diría. Esta escolla, digamos, estética non é incompatible co feito de que Luís García Montero entenda a escritura como interpelación, en feliz definición de quen é unha das grandes especialistas na súa obra, Laura Escarano, comprometido cunha cotidianeidade na que reivindica o dereito a sermos suxeitos da historia e a necesidade de refundarmos os nosos vínculos sociais para topar un sentido ao noso existir. Nesa cotidianeidade, permítanme a ousadía de anosar agora as súas palabras, cito, a literatura non pode esquecer que nunca está soa en casa, non pode esquecer a súa historicidade radical. A casa é sempre a rúa. Seguramente esta gran lección que Luís aprendeu de quen foi o seu mestre de vida e de literatura e guía nas angueiras académicas Juan Carlos Rodríguez, cuxa memoria queremos tamén convocar hoxe aquí, como a de quen foi un seu gran amigo, o poeta galego Ramiro Fonte, a quen Luís lle prologou en 1990 unha escolma poética publicada na colección Mallot Amarillo da Diputación de Granada, colección que o propio Luís orientaba daquela. E a Ramiro tamén lle dedicou o poema Fotografías veladas da chuvia que se recolle en habitaciones separadas. Neste recordar os seres queridos que nos faltan, emociónanos pensar na muller que lle ensinou a Luís e a nós por obra e graza dos seus poemas
que, cito, o amor non sabe discutir mentras discute e perde os paraugas nos días de chuvia. Ese amor que acontece como un disparo de gracia. Beizón a memoria de Almudena Grandes que evocamos cuns versos de Luís. Que arda a lembranza nunha aperta como tempo caído ao xirar sobor do tempo. Porque Luís García Montero non só se interesa pola poesía galega, senón que tamén quere falar, como poden escoitar, no noso idioma. E así, en 2018, a editorial Tulipa publicou, traducidos por Isaac Xubín, 50 poemas agrupados baixo o título O dono do derradeiro minuto, un verso no que o poeta evoca a súa máxima ambición nesta vida. Ser o dono do derradeiro minuto, do minuto que falta para dicir que sí, para dicir que non, para chegar despois ao outro lado de todo o que afirmo e o que nego. E as súas lecciones de poesía para niños inquietos, publicadas originalmente en 1999, apareceron traducidas ao galego por Luciano Rodríguez en 2020, nunha fermosísima edición titulada Leccións de poesía para nenas e nenos inquietos. Neste caso, compre salientar o esforzo feito por ofrecer todo o aparato de citas e exemplos que nesa obra se manexan con referencias de voces galegas, de Rosalía a Xulio Valcárcel, pasando por Cabanillas, Cunqueiro, Aquilino ou Celso Emilio Ferreiro. A vida e a obra de Luís García Montero non se poden entender sin a palabra compromiso. E así, se na actualidade Luís colabora no digital Infolibre, a súa presenza neste medio debe valorarse non só, pero tamén, como unha mostra explícita do seu compromiso coa liberdade de expresión e coa defensa da independencia e da honestidade do labor comunicativo e informativo. O seu xeito de entender o compromiso político e a militancia levou a Luís a aceptar ir na lista de Izquierda Unida ás eleccións europeas de 2004 ou a encabezar en 2015 a candidatura de Izquierda Unida á Comunidade de Madrid. Coa mesma valentía, en 2018 daba un paso adiante na política institucional e asumía a dirección do Instituto Cervantes. A relación entre o Instituto Cervantes e o Consello da Cultura Galega vén de vello. En 2010, sendo directora daquel Carmen Cafarel, ambas institucións asinaron un primeiro protocolo de colaboración ao abeiro do cal puidemos levar a nosa exposición Os adeuses ao Brasil e, en concreto, as cidades de Sao Paulo, Río, Brasilia, Curitiba, Belo Horizonte, Manaus, Pernambuco e Salvador de Bahía. E tamén a exposición Outros verbos, novas lecturas, Valle Inclán traducido a Roma e Lisboa. O Cervantes ocupouse sempre de acollelas nas súas instalacións ou ben, cando non dispuña de instalacións propias como aconteceu nalgunha das cidades do Brasil, exerceu como eficacísimo embaixador da nosa cultura para conseguirnos outros espazos nos que facela visible coa dignidade que merece. Beizón aos funcionarios e funcionarias que tanta axuda nos prestaron e nos prestan sempre. Por certo que nese marco de colaboración institucional, en 2013, o Consello da Cultura Galega e a Xunta de Galicia celebraron na madrileña sede do Cervantes o 150 aniversario da publicación dos Cantares Gallegos Rosalianos. No ciclo de conferencias conmemorativas, Luís disertou sobre Rosalía de Castro e a poesía española contemporánea. Unha Rosalía que el considera, cito, unha das poetas que máis me ha formado e a quen reivindica non só como mestra, sino tamén como precursora. A chegada de Luís ao Instituto deulle un pulo notable ao vencello xa existente entre ambas institucións. A partir de entón, reforzado por un novo marco de colaboración entre as 4 linguas oficiais do Estado español que callou na sinatura o 26 de maio de 2020 do primeiro acordo de colaboración entre o Cervantes, o Instituto Ramon Llull, o Etxepare Euskal Institutua e o Consello da Cultura Galega. O acordo materializaba a firme convicción de que en nese momento ocupaba a dirección do Instituto, Luís García Montero, de que unha das riquezas do Estado español é dispor de 4 linguas propias, que son expresión de diferentes culturas e de que é responsabilidade do Instituto promovelas e espallalas. Dende entón, o seu compromiso e o da institución que dirixe con este principio é indesmaiable e, polo que o galego e o Consello da Cultura Galega se refire, materializouse en reiteradas ocasións. Velaí, por exemplo, o apoio prestado en Nova York para desenvolver un amplo abano de actividades arredor da exposición Os adeuses, instalada en xaneiro e febreiro de 2019 no Museo da Emigración en Ellis Island.
A hospitalidade do Instituto permitiunos organizar un ciclo de novo cinema galego ou discutir co público neoiorquino cuestións como a xestión da memoria histórica por parte da sociedade galega ou o papel da emigración na configuración histórica da nosa identidade colectiva. Tamén nesta nova etapa se puideron escoitar voces galegas nos actos de conmemoración do Día Europeo das Linguas promovidos polo Instituto en Berlín no ano 2020 ou en Nápoles no 2021. E en setembro de 2021, cando o Parlamento Español acolleu o acto conmemorativo do 30 aniversario do Cervantes, os versos galegos do poema Irmaus de Celso Emilio Ferreiro soaron na Cámara na voz dunha diputada, igual que se escoitaron voces poéticas en catalán, euskera, castelán ou asturiano, nunha polifonía que é a voz na que fala a diversidade e que é a única arma que pode derrubar fronteiras. Prezado Luís, por todo isto, pola túa firmeza no recoñecemento da nosa lingua e da nosa cultura, e de todas e cada unha das linguas nas que os seres humanos defenden os seus dereitos, e polos valores que esa firmeza implica de compromiso coa diversidade e de solidaridade con quen habita as marxes, sexan persoas ou culturas, o Consello da Cultura Galega ten a honra de concederche a súa medalla. Autoridades, presidente do Parlamento de Galicia, Miguel Ángel Santalices, presidenta do Consello da Cultura Galega, Rosario Álvarez, gustaríame comezar dándolle as grazas de corazón por este recoñecemento que estou a recibir hoxe e que me implica unha vez máis na miña admiración pola cultura galega. Confeso que, xunto á honra que isto supón, celebro a alegría engadida de compartir este recoñecemento coa profesora Elena González, que tanto fixo por subliñar a importancia das escritoras no ámbito galego e moito máis aló. Yo nací en la tierra de Federico García Lorca y me impresiona hoy estar aquí en este Paraninfo como una persona educada en la universidad, como una persona educada en el entendimiento de las lenguas como un valor indiscutible de la convivencia democrática. Entre las cosas que recibí en su buena herencia, la herencia de Federico García Lorca, encontré enseguida a Rosalía de Castro, la admiración por Rosalía de Castro. En uno de sus poemas juveniles, Salutación elegíaca a Rosalía de Castro, ya Lorca envió el sol del sur a Galicia y habló de la tristeza. No es un mal detalle, porque cuando se juntan la vocación y la dedicación, cuando la vocación está debajo de un empleo, de un oficio, de un cargo, el sentido de la vergüenza es fundamental. Y yo estoy convencido de que el sentido de la vergüenza es una de las grandes razones de la evolución poética que busca la verdad y la honestidad. El romanticismo español nos había acostumbrado a las declaraciones impudorosas, a los gritos de dolor, a la retórica hueca.
hasta el punto de dar sentido en la mentira a los sentimientos que afectaban al corazón. Y en ese momento poetas como Gustavo Adolfo Bécquer o como Rosalía de Castro prefirieron alejarse del dolor hueco para hablar de tristeza, la interioridad como verdad frente a la retórica. Y esa lección aprendida por puro sentido de la vergüenza pasó de Rosalía de Castro, por ejemplo, a autores como Antonio Machado, como Juan Ramón Jiménez y, desde luego, a Federico García Lorca. Y el sentido de la vergüenza y de la honestidad, además, fundamentó la necesidad de la rebeldía como una afirmación interior de la dignidad humana. Había que consolidar la dignidad humana y eso nos acerca siempre a los marginados, a los débiles, a los perseguidos. Rafael Alberti, viajando por Castilla, escribió en La Amante: «Castellanos de Castilla, nunca habéis visto la mar». Bueno, se estaba refiriendo, claro, a castellanos de Castilla, tratade ben os galegos, cando van como rosas, cando ven como negros. Yo estoy convencido de que la afirmación de Federico García Lorca en favor de los gitanos andaluces, de los marginados, tiene que ver con esta necesidad de mirar a la gente que van como rosas y vuelven ennegrecidos. Y este sentimiento es lo que hace que la honestidad y el sentido de la vergüenza nos mantengan en una firmeza digna de la rebeldía. Es el sentido de los poetas. Recuerdo una vez más a Rosalía: «Non coidaréis xa os rosales que teño seus, nin os pombos que sequen como eu me seco, que morran como eu me morro». La relación entre Galicia y Federico García Lorca la he encontrado en muchas ocasiones. Por ejemplo, en un libro de Manuel Rivas, Os libros arden mal, de 2006, cuando narra la quema de libros después del golpe de Estado, cuando van a caer sobre las llamas los 6 poemas galegos de Federico García Lorca, editados por Nós e ilustrados por Seoane, de pronto se nos recuerda que en la misma noche de agosto de 1936 fueron ejecutados Ángel Casas, alcalde de Santiago, y el poeta Federico García Lorca, el poeta que había escrito en galego ayudado por Blanco Amol o por Ernesto Guerra Dacal. Y escribió sus poemas galegos: «Chove en Santiago meu doce amor, camelia branca do ar, brila entebrecido o sol». Desde luego que las entidades no son cerradas y que el intercambio es fundamental. Me ha quedado a mí claro en la mañana de hoy, cuando acudí al aeropuerto de Madrid en un día de lluvia insistente y aterricé en Galicia y en Santiago con un sol propio de esa Andalucía que García Lorca mandó a Galicia. Al recordar a Manuel Rivas, recuerdo que la admiración por la cultura galega, por la cultura gallega, va desde los grandes maestros hasta los más jóvenes. Grandes maestros como Manuel Curros Enríquez, Castelao, Celso Emilio Ferreiro, Méndez Ferrín, pero también gente de mi tiempo con la que he convivido, como Víctor Fernández Freixanes, Suso del Toro, Xulio Valcárcel, Miguel Anxo, Fernán Bello, Xavier Seoane, Ramiro Fonte, Luisa Castro o la jovencísima Alba Cid, que estuvo con nosotros en Nápoles en el pasado 26 de septiembre
en la celebración del Día de las Lenguas Europeas. He tenido la suerte, además, de contar con traductores como Isaac Chubín o Luciano Rodríguez, que han puesto mis palabras en gallego, y la suerte de contar con maestros como Basilio Losada, como Carlos Casares, como Ramón Villares, como Ramón Rozas o como Jesús Alonso Montero. Con Jesús Alonso Montero, además, aprendí a decir 10 de marzo. El respeto a la diversidad es la mejor manera de vivir un espacio literario común. Es la cultura democrática. Y esto es lo que intentamos desde el Instituto Cervantes y es por lo que yo aposté, ayudado por la Secretaría General, por la Dirección de Cultura y por la Dirección Académica. El Instituto Cervantes tiene como tarea la divulgación, la enseñanza de todas las lenguas y culturas que forman parte del Estado español, de sus nacionalidades y de sus regiones. Y en este sentido, debemos estar orgullosos de que el español sea la segunda lengua más habitada del mundo en hablantes nativos, 500 millones después del chino mandarín. Pero debemos ser conscientes también de que las lenguas hegemónicas deben aprender a convivir, a enriquecerse y a apoyar a las lenguas no hegemónicas. Y esa es nuestra tarea. Una tarea que tiene que ver con el espíritu europeo, porque mientras en otras comunidades se ha apostado por el English only, la Comunidad Europea apostó por la diversidad lingüística, por la riqueza de la pluralidad lingüística, nos convoca cada 26 de septiembre a celebrar la diversidad lingüística y firmó una carta en defensa de las lenguas minoritarias como defensa del enriquecimiento de la cultura. Y los que apostamos por esto no estamos apostando por nada nuevo, estamos mirando al pasado como la mejor manera de comprometernos con el futuro. Es sencillo recordar aquí a Alfonso X el Sabio, un rey nacido en Toledo, que tanta importancia tuvo en la codificación del castellano y que escribía cantigas en galaico portugués porque era la lengua de la poesía. Y los filólogos hemos estudiado de qué forma el Camino de Santiago supuso un territorio de extensión como lengua vehicular del castellano. Los que nos dedicamos a las relaciones internacionales, la diplomacia cultural, caminamos constantemente por la ruta jacobea, dejando nuestra experiencia y recogiendo experiencia de cada lugar hacia el que pasamos. Por todo eso, para mí y para el Instituto Cervantes es una alegría cotidiana colaborar con el Consello da Cultura Galega y es hoy un honor muy especial recibir esta medalla, que agradezco en este momento de corazón. Y hasta el punto lo agradezco que me voy a permitir acabar recitando un pequeño poema mío en lengua gallega de ese libro O dono do derradeiro minuto que publicó la editorial Tulipa gracias a Isabel Patiño y a Antón Sobral. Es un epitafio en el que yo me encuentro con tranquilidad a la hora de pensar el sentido de mis días. Perdoáronlle moito os seus libros moitas veces. Farano quizáis tamén os seus fillos, os seus amores. Segue aquí, sen presa, ao pé de ningún altar, pai de mundos libres, poeta e perdoado. Muchas gracias.
Hoxe foi un día feliz para todos os que formamos parte do Consello da Cultura Galega e quero agradecer unha vez máis que quixeces compartilo connosco. Boa noite.